Imos a camiño de Madrid para acompañar os traballadores e os veciños e veciñas das Pontes para expresar tamén en nome do bloque a solidaridade coa súa xusta reivindicación de alternativas ao peche de Endesa nesa vila. Non permitiremos que as políticas impostas desde o Goberno Central e tamén a apatía da Xunta de Galiza permitan que suframos agora unha nova reconversión industrial imposta na que Galiza volva a perder.